Ola, que tal? Escoitádeme, que tal, como estamos? Teño que vos dicir unha cousa moi rápido porque teño moita prisa. Este día 24, ás 18:30, na Plaza Lesseps, na Biblioteca Jaume Fuster, a ACGB, a Asamblea Cultural Galega de Barcelona, entreganlle o premio Premi Vila de Gracia. Un premio honorífico que lle entregan a ACGB por ser como somos, por ser quen somos, por facer o que facemos, por difundir a cultura galega aquí, en Barcelona, no barrio de Gracia, en toda Barcelona. Danos un premio por eso. Gracias, Vila de Gracia. Gracias. O día seguinte, o día 25, nos cinemas Maldá, tocando a Ramblas, moi cerca das Ramblas, moi cerca da Plaza do Pi, nos cinemas Maldá presentamos a película Nación, de Margarita Ledo. Margarita estará tamén con nós vendo a película. Fantástico. O día seguinte, o día 26, o sábado, no Ateneu Roig, en Gracia, en Torrenda en Vidalé 34, entregámoslle a Margarita Ledo Andión o Premio Letras Galegas Vivas 2025. Que é isto das Letras Galegas Vivas? As Letras Galegas Vivas é un premio que nos inventamos aquí dentro do ámbito do Ateneu Roig, da CGB, a Biblioteca Sabela Labraña e Furafollas Agrupación Teatral. Decidimos crear un premio anual para entregarlo a unha escritora ou a un escritor ou a un cineasta ou a un teatreiro, a persoas que se dedican a traballar ca lingua galega. Queremos transmitirlle ás novas xeneracións que o galego está vivo, vibrante e ten a forza suficiente para expresar as nosas emocións. E por eso este premio vai dedicado a escritoras e escritores que hai unha condición que, a parte do seu talento, esta escritora, escritor, cineasta, activista, como sea, a parte do seu talento, ten que estar viva ou vivo. Por eso, queremos transmitirlle ás novas xeracións isto, que o galego é tan válido como calquera outro idioma para expresar as nosas emocións. É moi importante que a xente nova vexa que o galego, producindo literatura, teatro, cine en galego, tamén pode ser premiado. Tamén é importante, podes crear os teus referentes de escritores, escritoras que sean galegas, e que están vivas, e que podes falar con eles, e que che poden dedicar os libros. E nada máis, marcho que teño que marchar. Veña, vémonos o 24, o 25 e o 26, que non falte ninguén. Hasta logo!